Hai 3 anos, a Sociedade Chantadina, a Veiga, principiou a elaboración dun pan natural en forma de galleta que destaca pola súa longa conservación. O produto conta con premios nacionais e internacionais pola súa calidade. A galleta mariñeira é un pan, é dicir, é un, realmente unha variedade de pan, pois o proceso pois é similar ao dunha panadería convencional. E sobre todo máis o noso na medida que nos basamos nun proceso moi artesano, semi-artesanal. Agora encontrámonos precisamente elaborando galleta mariñeira unha das variedades con manteiga, pero o proceso é similar para todas as variedades. Empezas o amasado en torno ás 4:30 e en torno ás 7 se empeza co resto do proceso. Unha vez formateadas, pois pasan aos carros que para enfornar e a través da entabladora. Pasarían aos fornos onde están en torno entre 15 e 20 minutos. 15-20 minutos podes parecer pequeno, pouco tempo, pero pon a galleta de 2 mm, máis ou menos, pois é un proceso largo de cocción. Isto lle vai permitir pois, aguantar 7-10 meses ou un ano. Como última fase, teríamos o proceso de envasado, onde podemos destacar 4 puntos críticos ou importantes, non? É dicir, sobre todo orientado ao que é un control de calidad. As galletas mariñeiras foron reconocidas en varios certames, non? Un deles foi en Silleda como unha mención á innovación, e outro a través dun concurso internacional e competindo con produtos de todo o mundo. E recientemente, agora en novembro, celebrouse aquí en España o que é o concurso de sabor del año. E na categoría de crackers ou galletas saladas, pois nos foi, é dicir, as galletas mariñeiras quedaron como primeiras. Un pouco a idea é que todas as familias teñan un paquete de mariñeiras na casa, polo menos aquí en Galicia e moitas familias do Estado e do resto de Europa. E despois o propio canal de restaurantes e hostelería que está aceptando moi ben o produto, valorando moi ben, e que entendemos que non nos vai ser difícil chegar a unha plena capacidade de producción. Un grupo de veciños do San Cosme de Nete, do Concello de Vilalba, percorreu esta semana un treito do Camiño Francés con quilómetro cero a Compostela. Esta iniciativa pretende promocionar as 4 rutas xacobeas que atravesan a provincia de Lugo, coincidindo coa celebración do Ano Santo. A ponte que cruza o encoro de Belesar foi paso obrigado para un grupo de veciños de Vilalba que percorreu un treito do Camiño Francés no Concello de Portomarín grazas ao programa Quilómetro Cero a Compostela. Me gustou moito, teño moitas ganas de facer o Camiño de Santiago. Así como jubile, penso que o marido se dou convencido a patear. Bueno, eu recomendo que todo o que teña ganas de andague, que lle fai ben. Andague é unha cousa boa, non? Pa, é conocer o Camiño tamén, conocer cousas novas sempre é ben. A escalinata que dá acceso á vila forma parte desta ruta, unha das 25 propostas pola Deputación de Lugo nos 4 camiños que cruzan a provincia. Para moitos dos participantes, este foi o seu primeiro contacto co itinerario francés. O camiño non o fixen, sería unha cousa que me gustaría moito facer, pero bueno, estás no sitio, ao final non o faz, pero sí que me gustaría. Bueno, pois isto é un motivo pois para facelo, iniciarse un pouquiño con isto que vimos hoxe. Esta iniciativa totalmente de balde tamén permitiu aos participantes coñecer, cas explicacións dunha guía, monumentos tan destacados como a Igrexa Románica de San Nicolás. Antes foron recibidos na sede provincial. Eu vou moi satisfeito porque, en fin, ves unha serie de cousas, arte, das o paseo, a comida, ves o que é a Deputación por dentro, que eu non a coñecía, nin coñecía por fora, pero nunca me atreví a entrar dentro. Gracias a esta iniciativa, pois podíamos facer un trociño de Camiño de Santiago
e me gustaría seguirlo facendo. Lugo, con 800 km de ruta, é a provincia galega ca rede de camiños de peregrinación máis extensa da comunidade. Este luns comeza a programación de inverno do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. En total impartiránse 15 cursos de cestería, xoiería, coiro e cerámica. Neles poderán participar 125 alumnos. O prazo de inscripción xa está aberto. A programación de inverno do Central desenvolverase do 1 de febreiro ata o 26 de marzo. A metade das propostas para estes dous meses son de cestería. A primeira sobre poda, talla e clasificación de bimbios será do 8 ao 12 de febreiro. Son 7 actividades formativas nas que se abordarán técnicas relacionadas con materiais como bimbio, o xunco, as cortizas de castaño ou o palmito. Todos os profesionais e público en xeral que estean interesados en participar poderán elexir entre aprender a elaborar posapratos ou sopladores de palmito ou fabricar balados con bimbio vivo. Polo que se refira a xoiería, o Centrado organiza este inverno 3 cursos sobre técnicas de corte e calado e de soldeo e de engaste co buril, este último destinado exclusivamente a artesáns profesionais. En Coiro haberá un curso sobre construción de complementos que se desenvolverá do 15 ao 26 de febreiro. No apartado de cerámica, 2 actividades, unha delas de pezas decorativas e outra de olería de bonxe, na que se ensinará todo o proceso. Por último, en textil abordaránse as técnicas de macramé e tinguras naturais para lá. A inscripción pode realizarse ata 2 días antes do comenzo de cada curso a través destes números de teléfono. A programación pode consultarse na páxina web da Deputación. E con esta proposta formativa do Centrat despedímonos. Grazas por nos acompañar. Voltamos a vindeira semana.